Boas amigos, benvidos a Dentalk. Sou o Dr. Simón Pardiñas, especialista en cirurxía, periodoncia e implantoloxía. Hoxe imos falar sobre os piercings na boca. Os piercings orais están de moda, pero non son inofensivos e poden causar numerosas complicacións e lesións se non se usan correctamente. Despois da colocación dun piercing oral é frecuente a inflamación da zona perforada, dor, dificultade para falar e mastigar, sangrado, hipersialia, que é a produción excesiva de saliva, infección e parestesia, que é a sensación de adormecemento dos beizos ou da lingua, etc. Ademais dos danos típicos despois da perforación, tamén hai lesións nas xenxivas e tecidos duros e brandos, tanto extraorais como intraorais. As fisuras son os danos máis frecuentes, seguidos de abrasións e finalmente de pigmentacións. As fisuras prodúcense por un trauma continuo do metal perforado coa superficie do dente e poden provocar a perda do mesmo. As abrasións prodúcense polo contacto ou fricción continua do metal do piercing co esmalte do dente. As pigmentacións son manchas localizadas que normalmente se producen nos tecidos brandos. No caso de perforacións orais, poden causar pigmentación verde ou negra, debido á corrosión dos metais. No que se refire aos tecidos brandos, a lesión que se produce con máis frecuencia é a pegada, que é unha marca dos tecidos debido á presión continua sobre eles. Tamén se poden producir recesións nas xenxivas, seguidas de papilacións, queloides e úlceras. Pero se algunha lesión nos preocupa especialmente aos odontólogos por riba do resto, esa é a periodontal, xa que ocorre en case a metade de todos os piercings. Estes danos aumentan en suxeitos con perforacións de metais e colocación intraoral, especialmente no caso de perforacións de enxivas. Estas poden aparecer primeiro como lesións no tecido da enxiva e posteriormente como unha recesión nas enxivas, o que tamén leva a un problema estético. É importante entender que antes de que as xenxivas poidan retraerse, hai que perder parte do oso subxacente nos maxilares. Cando as xenxivas se retraen, as raíces dos dentes quedan ao descuberto, favorecendo o desenvolvemento da caries dental, xa que as raíces carecen do recubrimiento de esmalte protector que é característico das coroas dos dentes. É entón cando comeza o verdadeiro problema, porque en canto a capa dura externa dos dentes se penetra ou racha, a súa saúde está en perigo. Se segue profundando, pode chegar ao tecido da pulpa, aos vasos sanguíneos e aos nervios. Unha vez exposto, algo tan sinxelo como o aire e a saliva pode comenzar a causar dor, hinchar e causar molestias. Pero o que normalmente ocorre é que esas áreas sensibles dentro do dente poden ser atacadas por bacterias tóxicas. As bacterias crean unha infección e isto leva a inflamación e a tremenda dor de ter o nervio rodeado de tecido enfermo. O uso de piercings orais pode causar disxeuxia, é dicir, alteracións do gusto, especialmente nos casos de piercings na lingua, debido aos danos que isto causa nos nervios e vasos sanguíneos. Se a hixiene bucal non é extrema, o uso de piercings orais tamén pode causar problemas de mal alento, debido á acumulación de restos de alimentos e placa na zona perforada. Aínda que dende a nosa clínica desaconsellamos o uso deste tipo de piercings, é posible reducir o seu impacto tendo en conta unha serie de recomendacións. Os piercings da lingua e beizos deben colocarse e usarse de xeito que non poidan chocar cos dentes. Nunca debe entrar en contacto cos dentes nin interferir coa mordida. Para aseguralo, recoméndase levar só pequenas xoias. Ademais, os piercings non deberían poder xirar no interior do beizo, onde podería entrar en contacto cos dentes e as xenxivas e causar accións abrasivas, rasgamentos ou cortes de tecido ou incluso o astillado e rachado do esmalte dos dentes. É importante empregar sempre aceiro inoxidable de calidade cirúrxica, titanio, ouro de 14 quilates ou outros materiais axeitados para evitar problemas relacionados cos metais de baixa calidade. É esencial manter unha hixiene bucal correcta, asegurándonos de que os dentes e as xenxivas estean limpas, así como os materiais do piercing. Aínda que sempre é aconsellable visitar regularmente ao dentista, recoméndase facelo con máis frecuencia para aqueles con piercings na boca, tendo así un maior control da súa saúde bucodental. Deste xeito é posible asegurarse de que o piercing non comprometerá a súa saúde bucal.
Agardamos ter respondido as vosas dúbidas. Podedes deixar todas as vosas preguntas nos comentarios dos vídeos e non vos olvidedes de suscribiros a nosa canle. Moitas grazas.